O BNG Comarcal inicia unha campaña para mellorar o transporte público no Barbanza. Por outra banda, os nacionalistas de Ribeira inician unha recollida de sinaturas para reforzar o servizo de correos e que conte con atención ao público polas tardes. O Bloque Nacionalista Galego ven de comezar unha campaña de defensa do transporte público por estrada no Barbanza. O grupo considera que os servizos deberían mellorar en Boiro Ribeira a Pobra Rianxo ante as incidencias que está a compartir a xente. O Bloque Nacionalista Galego está recibindo innumerables queixas dos veciños e veciñas de Rianxo, de Boiro, da Pobra e tamén de Ribeira por innumerables deficiencias que a día de hoxe está acontecendo neste servizo, non? Estamos falando de problemas como autobuses que non pasan, autobuses que se atrasan, autobuses compartidos co transporte escolar que están masificados e, polo tanto, as persoas usuarias dese transporte público que deberían coller o autobús en horario escolar, pois tampouco poden subir porque están ateigados, ou mesmamente problemas para acudir a Santiago a cuestións tan básicas como traballar ou acudir a unha cita médica. A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade non está dando a cara ante uns problemas que son reiterados no tempo e que a concesionaria Monbus pois non está solucionando en tempo e forma. Os nacionalistas distribuirán as súas propostas entre os veciños dos 4 concellos, presentarán mocións nos mesmos e tamén levarán a problemática á Xunta. Vemos que foron as grandes multinacionais do transporte as que se fixeron con estas liñas de autobús desplazando as pequenas empresas que circulaban e que actuaban na nosa comarca, moitas delas da propia comarca, e, sin embargo, o servizo non mellorou. Moi ao contrario, o servizo ten empeorado e ten empeorado gravemente. A día de hoxe, as queixas que nos chegan de veciños e veciñas dos 4 concellos da comarca do Barbanza son innumerábeis. As visitas e as reunións que mantiveron os alcaldes coa Conselleira de Infraestructuras non serviron absolutamente para nada, porque non se ve na realidade que houbera medidas para solucionar os problemas que os propios alcaldes lle teñen trasladado. Por outro lado, o BNG de Ribeira reclama un reforzo no persoal de correos para que os empregados poidan desenvolver mellor o seu traballo e os usuarios non teñan que agardar en colas a ser atendidos. Esta medida suporía crear postos de traballo nesta oficina, porque creemos que habería que aumentar o persoal para abrir polas tardes, e tamén facilitaría que as persoas que teñen que recoller paquetes, cartas, e tamén os comerciantes que desexen pois enviar os seus produtos a outras localidades e a outros municipios, pois poderían facelo tamén en horario de atención pola tarde. É por iso polo que iniciamos unha recollida de sinaturas que se vai a producir mañá. Imos poñer unha mesa de recollida de sinaturas na Rúa de Galiza, a carón da farmacia de Samamé, na que imos pedir á poboación pois, que se achegue para apoiar esta petición que creemos que é moi necesaria.